O retorno dos coidadores das hortas é o título da nova exposición inaugurada a última hora da tarde na Casa da Cultura de Chantada. A mostra céntrase nos espantallos, coordinada por Manuel Estévez e un equipo de colaboradores artistas afincados en distintos municipios polos que transcorre o Camiño do Inverno. Esta mostra itinerante, composta por escultura e pintura de 14 artistas, busca promocionar esta ruta de peregrinación que parte de Ponferrada e percorre a Ribeira Sacra antes de chegar á capital galega. Esta actividade reclama a través da arte e a cultura a bella reivindicación da oficialización do Camiño de Inverno. A mostra estará aberta na Casa da Cultura de Chantada de a final de mes. O obxectivo principal desta exposición é mostrarlle aos veciños de Chantada que por donde pasa o camiño hai hortas e nas hortas póñense espantallos. Os espantallos, como ben dicía Fran Luis, a parte do cruzamento entre o ceo e a terra, non? Que son así cando nos poñemos nós, que somos o mismo, que se cruzan no noso corazón, xusto aquí. Os espantallos foron sempre eses vixiantes, vamos a decir, que foron sinalando o camiño cara a Santiago, porque é como se sentían acompañados os peregrinos, o sea, cando iban nesa mañanciña ceda que se levanta no alborear, non? É un personaxe, un acompañante silencioso, moi caladiño, pero que está acompañando sempre o peregrino. E a función que ten esta exposición, non só en escultura, sino en pintura, é mostrar que o camiño que leva a Santiago, o camiño de inverno, precisa ser reconocido como os demais para que sumen. O acto de inauguración da mostra asistiron algún dos autores e representantes de asociacións responsables da iniciativa. Ángel Aja, Gómez Domingo, a chantadina Mercedes Paz Pérez, Patricia Fernández Paz, Elsi Samará, Rosa María Vázquez e Laura García Calleja son parte dos autores destas singulares obras. A arte sempre é esa parte de nós que nos eleva, que eleva ao noso ánimo, eleva o noso sentimento e eleva o noso gozo, porque o artista está compartindo con todos e nós, ao mesmo tempo, estamos compartindo con el, e esta presidenta se sinte sumamente ben compartindo con todos os chantadinos, animándos a que se teñen coñecemento do camiño reciban ben os peregrinos.